Localizan frotando en Sanxenxo o cadáver dun home á altura de Punta Cabicastro. O falecido é un varón de entre 45 e 50 anos. Polo de agora descoñécense as causas do suceso. Que tal? Boas noites. Foi un barco de pasaxe o que avistou o cadáver a 500 metros da costa. De seguido ampliamos. Antes, titulares. Satisfacción en Ribeira polo anuncio do presidente da Xunta da construción da futura residencia. Segundo o alcalde, trátase dunha actuación pola que levaban tempo xa agardando. Aprobado o convenio entre o Concello de Pontevedra e a Deputación que permitirá a construción do novo vial de servizo do Gran Montecelo. Será unha estrada de 830 metros e que contará cun orzamento de máis de 1.300.000 euros. A Xunta vén de licitar a explotación da Edar da Pobra. Será por un período de 2 anos cun orzamento de máis de 1,7 millóns de euros. Festa Clown celebrará en Vilagarcía a súa sétima edición. O festival realizará 25 espectáculos en diferentes puntos da vila. Vilanova inaugura a Festa do Mexillón e o Berberecho. A climatoloxía e restricións non impediron a afluencia de visitantes. Comezamos actualizando os datos da COVID na nosa contorna. Outra xornada de descenso dos casos activos na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. Hai un total de 2.662, despois de que as altas superaran os contaxios detectados, 185 fronte a 144. En canto á presión hospitalaria, non hai cambios na cifra de pacientes ingresados. Son 34 e delas 28 están en planta e 6 continúan na unidade de cuidados intensivos do Hospital de Montecelo. Nas últimas 24 horas non se rexistrou ningún falecemento na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. E o volume de casos activos por COVID na área sanitaria de Santiago Barbanza sitúase hoxe nos 2.214, dous casos menos ca onte. Descende tamén a presión hospitalaria. Hoxe hai un total de 27 pacientes ingresados, 23 en planta convencional e 4 na unidade de críticos. En tres dos concellos da zona aumentan os positivos. É o caso de Noia, que sobe de 51 a 54, Porto do Son, que pasa de 34 a 37 e Rianxo, que se sitúa hoxe en 50, 4 máis ca onte. No resto de municipios descende a cifra de casos activos con respecto a onte. Ribeira e Boiro son os dous concellos que experimentan unha baixada maior, os dous en 10 casos. Ribeira sitúase hoxe nos 148 e Boiro cae por debaixo dos 100, concretamente os 92. Baixan tamén en Muros de 85 a 76, así como en Outes, na Pobra e Lousame, que quedan con 26, 54 e 12 casos, respectivamente. E o Servizo Galego de Saúde abre o sábado 25.000 autocitas para vacinar a mozos e mozas de 16 a 22 anos. Estarán dispoñibles dende as 9 da mañá do sábado 7 de agosto ata as 11 do mediodía da noite do domingo. A intención da Xunta de Galicia é destinar estas 25.000 doses aos nados entre os anos 2000 e 2005, unha franxa de idade na que se rexistra un incremento importante de contaxios. Para pedir autocita pode facerse na web cita.sergas.gal ou no portal de saúde do Sergas tamén a través da aplicación do Sergas para dispositivos móviles. Como adiantábamos ao comezo das novas, localizado un cadáver dun home á altura de Punta Cabicastro en Sanxenxo. O corpo estaba frotando no mar entre as praias de Canelas e Paxariñas cando foi avistado por un barco de pasaxe a uns 500 metros da costa. A embarcación avisou á Garda Civil pouco antes da 1 do mediodía. Foron efectivos deste corpo os que se encargaron de trasladalo a terra ata as instalacións portuarias. Polo de momento non se coñecen as causas do suceso. Si se sabe que o falecido é un varón de entre 45 e 50 anos. O alcalde de Ribeira, Manuel Ruiz, valorou moi positivamente o anuncio do presidente da Xunta da construción da futura residencia na localidade. Segundo o rexedor, trátase dunha gran nova pola que levaban tempo xa agardando, que se une tamén a outras actuacións importantes que en breve serán unha realidade, como é o caso do módulo de atletismo, o futuro auditorio, a ampliación do hospital ou o novo centro de saúde, entre outras. Con esta noticia eu creo que pechamos un círculo do que van a ser novas realidades de Ribeira que van a facer que estes 4 anos sean a lexislatura máis produtiva da historia de Ribeira en canto ao que é prestación de servicios. Non, eu non quixera ser pesado, pero estamos falando de servicios na área de deportes, como podía ser o novo centro de tecnificación de atletismo e de taekwondo cuberto, como podía ser o que é ou vai a ser a nova sede de deportes náuticos, culturales, como é ese novo gran auditorio, como é a reforma de o que é o de Corrubedo, como é ese novo de Carreira, no ámbito pois sanitario, con esa tamén anuncio que nos fixeron de ampliación de área de hospitalizacións que xa ven despois da área de urxencias. Tamén o que é o novo compromiso de arranxar ou ben construir, se o Concello dota de un chan axeitado, o que é o centro de saúde. O rexedor referiuse tamén á súa posible ubicación. Todo apunta a que se emprazará nos terreos da antiga discoteca Esta Curva, adquiridos xa hai uns anos polo Concello. Eu onte lle comunicaba a todos os grupos o que entendía que era un desexo común, porque así se había tratado en pleno, que é precisamente o lugar que habíamos falado todos os grupos, que é esta curva. Ademais, un lugar no que creo que entran esas novas premisas que a Xunta quería, de ese, digamos, compromiso co medio ambiente, non facendo unha nova infraestructura, sino mellorando unha infraestructura que en realidad era prácticamente unha ruína, que vai a facer que os vehículos non teñan que entrar, en este caso, no centro da cidade, e, por lo tanto, unha inversión de 10 millóns de euros é moi difícil que se vexa. En canto a prazos, o alcalde agarda que a súa licitación se realice xa durante o vindeiro ano 2022, co financiamento de fondos europeos. Aprobado o convenio entre o Concello de Pontevedra e a Diputación que permitirá a construción do novo vial de servizo do Gran Montecelo. Será unha estrada de 830 metros e que conta cun orzamento de máis de 1.300.000 euros. A velocidade estará limitada a 30 km por hora. A intención do goberno local é que as obras poidan comenzar este mesmo ano. Concello de Pontevedra e Deputación Provincial colaborarán na construción do novo vial de servizo ao Gran Montecelo. En Xunta de Goberno Extraordinaria, o Executivo local deu luz verde ao convenio que sela o acordo para a construción da nova estrada. Esta actuación, que prevé circundar o hospital, ten inicio e ten fin na avenida de Montecelo. Vai ser unha vía de calzada única, con un carril en cada sentido da circulación, con beirarrúas a ambos lados, con calmado de tráfico, con velocidade limitada a 30 km por hora e tamén con catro rotondas. O vial terá unha lonxitude de 830 metros e suporá un investimento de case 1,4 millóns de euros. O Concello asumiu a súa construción no convenio que asinou no 2016 coa Xunta de Galicia para realizar a ampliación do Hospital Montecelo. Podemos dicir que é unha rúa máis da cidade de Pontevedra e que vai a estar situada, pois, neste caso, na parroquia de Mourente, para beneficiar por unha banda todos os usuarios do hospital e por outra tamén a veciñanza que se bueno, pois que vive nesa zona. Unha vez aprobado o convenio na Xunta de Goberno local, o seguinte paso será a súa sinatura a cargo do alcalde Miguel Anxo Fernández Lores e a presidenta provincial Carmela Silva. Despois sacarase o proxecto a licitación. É un contrato, como vos decía, de máis de 1.300.000 euros, co cal pois ten unha tramitación un pouco máis extensa no tempo. Nós agardamos que dentro deste ano este adxudicada e a previsión, de feito, é iniciar as obras durante este ano, pois para que estén, por suposto, rematadas cando o hospital este rematado. Aos 1,4 millóns de euros de custo da obra hai que sumar unha partida de 124.500 euros para pagar as expropiacións das parcelas que se verán afectadas polo trazado do novo vial. A Asociación de Empresarios de Ribeira vén de posicionarse a través dun comunicado sobre a polémica da futura circunvalación. O presidente da entidade, Francisco Martínez, considera que máis alá dos intereses persoais dos afectados debe prevalecer o ben común, ao tratarse dunha actuación que pretende mellorar os problemas de entrada e saída do tráfico na cidade. Dende a patronal ribeirense inciden en que unha paralización do actual proxecto deseñado pola Xunta suporía novos retrasos na execución da obra, algo que Ribeira, segundo eles, non pode permitirse. Por esta razón, dende a entidade pídenlle tanto ao equipo de goberno como aos grupos da oposición que se deixen de liortas e que unan esforzos polo ben e o futuro de Ribeira. É que claro, que Ribeira siga avanzando porque levamos moito tempo con proxectos moi grandes que están paralizados. A nosa postura non é nin incidir nin unha parte nin a outra, senón que digamos que eles teñen que chegar a un acuerdo e avanzar hacia diante. Creer Ribeira é necesario, que o centro de Ribeira está super saturado de coches, creemos que con esta variante ten acceso para que desde o centro se podan tanto salir como entrar, e sin embargo a outra circunvalación que se planteaba, así como nos comentou os servicios técnicos, que non entraban en Ribeira, viña sendo, digamos, a circunvalación como ten neste caso Padrón. Padrón ten unha circunvalación do que non pasan por Padrón. Aquí en Ribeira o que fai falta é que o tráfico se aísle e vacíe Ribeira, o centro de Ribeira. A Consellería de Infraestruturas e Mobilidade vén de licitar o contrato de explotación e mantemento da estación depuradora da Pobra do Caramiñal. Será por un período de 2 anos cun orzamento de máis de 1,7 millóns de euros. As empresas interesadas en facerse cargo da xestión da depuradora xa poden presentar as súas ofertas. Terán de prazo ata o 13 de setembro. O contrato inclúe os traballos de explotación e conservación das instalacións. O Concello solicitou xa o pasado mes de abril a continuidade da súa xestión por parte da Administración autonómica, labor que vén realizando dende o remate da súa construción no ano 2005. Facemos unha pequena parada no camiño e regresamos con máis novas, entre elas a inauguración da Festa do Mexillón e do Berberecho de Vilanova de Arousa. Ata agora. Continuamos nas novas do día. Ribeira vén de incorporar un novo vehículo ao seu parque móvil, concretamente para o seu uso por parte da Policía Local. Está totalmente equipado, incluído un moderno sistema de control e recoñecemento de matrícula a través de cámaras. Foi adquirido pola modalidade de renting á firma Autoiglesias. Ribeira vén de incorporar un vehículo moderno e totalmente equipado para a policía local. Entre as peculiaridades deste coche intelixente atópase o feito de contar cun total de catro potentes cámaras que permitirán controlar as matrículas dos coches a tempo real, o que facilitará as tarefas dos axentes e axilizará tamén a tramitación das multas. Lles permite controlar o que son os vehículos aparcados en calquera das situacións, o sea, en batería, en línea ou en oblicuo, o sea, en diagonal inverso, sí? Permítelles posicionar os coches tanto no que son as zonas azules de 90 minutos, como a de 15, como a de 10, sí, ou aquelas de nova creación que se queiran. O seu equipo estáse adaptando todos os días ás necesidades que ten o Concello de Ribeira, non? Aparte, leva un kit para transporte de detenidos, donde incorpora unhas cámaras de grabación de imágenes, incorpora tamén outras dúas cámaras de grabación de imágenes para infraccións de tráfico dianteira e traseira, sí que están funcionando continuamente. O alcalde Manuel Ruiz destacou as novas prestacións do vehículo, incorporado mediante a modalidade de renting, que entre outras cuestións permitirá rebaixar as actuais tarefas aos efectivos da policía local. O traballo que este vehículo pode facer, pois o viñan facendo entre 4 e 6 personas, e pensemos que ademais ten moitas máis utilidades das que un poda pensar que é o control da zona azul, non? O alcalde tamén informou que o corpo da policía local verase incrementado en breves datas, coa incorporación de catro novos axentes, o que segundo el permitirá poder mellorar o servizo que se presta na actualidade. Esta mañá tamén en Ribeira presentábase unha nova edición da Feira de Oportunidades Vía Mar Stock, organizada pola Asociación de Empresarios e coa colaboración do Concello. A feira terá lugar a fin de semana do 13 ao 15 de agosto. Ribeira acollerá do 13 ao 15 de agosto unha nova edición da Feira de Oportunidades Vía Mar Stock, organizada pola Asociación de Empresarios. Como xa acontecera o pasado ano, será unha edición especial, xa que terá que adaptarse ás normas de prevención e seguridade derivadas da COVID. Volverá a ser ao aire libre e cada comercio participante disporá dunha carpa individual. Estará situada no mesmo espazo que de costume na Avenida do Malecón e contará coa participación de máis de 20 establecementos de sectores moi diversos, como poden ser a moda e os complementos, pasando pola zapatería, óptica, produtos de perruquería ou deportes, entre outros, que aplicarán aos seus clientes importantes descontos. En esta ocasión vai haber 21 establecimientos dos que, bueno, pois, comprenden moda, complementos, zapaterías, moda infantil, puericultura, agasallos. Bueno, con este número de establecimientos pois, reforzamos, digamos, o que son as ferias que desde a asociación estamos levando a cabo a nivel de Barbanza, que en outros concellos non se están facendo, non? Tamén queremos, o máis importante, os grandes descontos que todos os comercios van a ter na feria. Para nós é un evento moi importante porque, bueno, a todos os comercios van a proceder a liquidar unha serie de stocks que teñen que, bueno, que nos veñen moi ben para iniciar a campaña nova, non? Dende o Concello volven a apostar por este tipo de iniciativas que buscan axudar a un sector que non está a pasar polos seus mellores momentos. E entendemos que habrá moita xente que visite a nosa poboación. E creo que esta iniciativa que tuvo a Asociación de Empresarios pois vai ser moi positiva para esta zona. Como xa acontecera o pasado ano, a patronal volverá a contar coa colaboración do Centro de Día de Alzhéimer, que xestiona a Asociación Agadea, para a decoración das carpas, empregando material de refugallo. O horario da feira será de venres a domingo, con horario ininterrompido, na maioría dos días dende as 10 da mañá ás 10 da noite. E Vilagarcía celebrará unha nova edición do Festa Clown con 25 espectáculos. As diferentes actuacións realizaranse en diferentes puntos da vila, con entrada gratuita pero con capacidade limitada. O festival manterá de novo a súa vertente solidaria colaborando con diferentes asociacións. As festas de San Roque de Vilagarcía xa non se entenden sen a celebración do Festa Clown, un festival que leva os seus espectáculos a diferentes puntos da vila. Nesta sétima edición estará composto por 25 actuacións. Como todos os anos, volverán a ser diferentes espectáculos en diferentes zonas do noso concello. Serán, si non lembro mal, 10 días con máis de 24 espectáculos diferentes. Eso dá unha idea do que supón o Festa Clown para as nosas festas de Vilagarcía. O festival celebrarase este ano no seu formato habitual con espectáculos máis concentrados e onde destaca sobre todo a música. O Festa Clown chega para que a veciñanza de Vilagarcía recupere o sorriso. Que o lema deste ano do Festa Clown é que volven as risas, que despois de todo o que levamos sufrido ao longo desta pandemia que parece que non se vai acabar, que non se vai acabar definitivamente nunca, necesitamos que volvan as risas á nosa vida, que volva o humor e que volva un pouco a mentalidade positiva. Entón, para eso do 16 ao 21 de agosto como días centrales, pero xa con actividades previas desde o 12, volvemos ao formato anterior do festival. O que se mantén no Festa Clown é a súa rama máis solidaria. O festival continuará colaborando con diferentes asociacións. Esas colaboracións con eles, que está este ano, co Teatro Clámide, que por certo tamén está de aniversario, é o 40 aniversario de Clámide, e esas alianzas, ese integrarse no tecido Vilagarcía, pois eu penso que parte tamén do éxito do Festa Clown. O Festa Clown conta tamén con apoio da Xunta de Galicia. Dende Agadic destacaron o seu apoio á cultura e aos artistas. En primeiro lugar, o seu compromiso coa escena galega, unha gran representación de compañías galegas que creo que é moi importante tamén, e, por suposto, o que se comentou xa, o seu compromiso social e algo que é moi necesario nestes tempos que vivimos, o seu compromiso tamén co humor. Todas as actuacións son de balde e contarán con todas as medidas sanitarias. A entrada será por orde de chegada, pero cun máximo de ocupación. Nova entrega da campaña A Memoria das Mulleres do Concello de Pontevedra. Desta volta foi a tiktoker Padroa a encargada de poñer a voz a un dos cambios que se están a rexistrar na cidade, o incremento da presenza feminina no Rueiro. Esta é a sexta peza, polo que aínda quedan dúas máis por estrear. Máis actualidade. Vilanova inaugura a Festa do Mexillón e o Berberecho. O evento gastronómico é o único destas características que se celebra este ano na nosa contorna. A carpa está preparada para cumprir coas normas sanitarias. Contra el viento, contra las inclemencias, contra la nieve no, pero contra todo lo demás, empezamos con la fiesta del mejillón, que aquí no nos frenamos por nada. Y como veis, pues está llegando gente, y eso que es el primer día, porque la verdad es que va a tener, yo creo que va a tener mucho éxito esta carpa, porque la gente no puede ir a la playa, entonces se va a centrar más en el turismo urbano y esperemos que sea un éxito. Por todo o que supón, é dicir, desde o punto de vista de promoción de un produto como pode ser o mexillón e o berberecho, e logo pola enorme incidencia positiva que ten desde o punto de vista turístico e sobre todo tamén gastronómico. O alcalde matizou que ademais de cumprir con todas as normas sanitarias, a situación en Vilanova está mellorando. Durán explica que ao estar caendo a quinta onda e dado a baixa presión hospitalaria non viron motivos para suspender a festa. A carpa gastronómica estará acompañada de música coas actuacións de Habana Café Club, as orquestras Marbella e Miradoiro e o grupo Broken Pitch. Ambos concertos con entradas gratuitas pero con limitación de ocupación. Ademais, tamén se celebrará estas datas a Feira de Oportunidades. Vilanova combinará así a súa gastronomía e comercio acompañados de música para potenciar ambos sectores. As propias restricións sanitarias marcaron o inicio das festas do mexillón e o berberecho. A carpa lucía máis baleira que noutras edicións, pero iso si non impediu que moitos visitantes gozaran da gastronomía vilanovesa. O mexillón volveu ser o produto estrela. Nin a pandemia nin a climatoloxía impediron que este ano Vilanova celebrase a súa festa do mexillón e o berberecho. A carpa regresou esta edición adaptada á normativa sanitaria. Nas primeiras horas de apertura o ambiente era inferior ao doutros anos, pero iso non impediu que numerosos visitantes se achegaran a probar a gastronomía vilanovesa. Nós somos de Vigo. Bueno, somos de Alicante, pero yo vivo en Alicante, pero soy de Madrid, madrileña. De Bilbao. A oferta gastronómica da carpa é moi variada, aínda que os produtos estrela son o mexillón e o berberecho. Como é a festa do mejillón e do berberecho, lógicamente, mejillóns de varias maneiras, ao vapor, vinagreta, empanada, mejillón tigre e berberechos ao vapor. Hai varios tipos de empanada, ademais da de mejillón, hai de atún e de bacalao con pasas, e paella e pulpo. Nunha edición normal da festa poden chegar a servirse máis de 2000 racións por día. Este ano, na cociña xa se prepararon con menos kilos de produto pola incerteza da demanda, pero a calidade do marisco segue sendo alta. A calidade superior, como todos os anos, está moi bo, están xa grandes. O mejillón finaliza o ciclo final do verano, o sea, ahora mismo é época boa de comelo, están cheos e moi bos. E para valorar a calidade do produto non hai ninguén mellor que os propios clientes. Está moi ben todo, o viño quente, pero o resto moi ben. Que pediches de comer? Pedimos croquetas, empanada e mexillóns tigre e postre. Pedimos de todo, porque somos de buen comer, mejillones, croquetas, mejillones en vinagreta y lo que vamos a ir pidiendo, pulpo, berberechos, sí. Y lo que nos falta. De todo, menos pulpo porque parece un poco carillo y la verdad es que también viene una tapa bastante pequeñita. Pero nada, pedimos de todo y la verdad es que está bien. Bastante pulpo y joder, ¿cómo se llaman las? Y berberechos y berberechos, mejillones. Y mejillones. Croquetas. Y eso, y croquetas. Os visitantes aseguran estar encantados coa festa, máis aínda cando o resto de eventos gastronómicos non puideron celebrarse. Todos aseguraron que recomendarán a festa e volverán a Vilanova. Pontevedra aposta polas novas tecnoloxías nos seus obradoiros do Pontevedrán. Impresión 3D, robótica ou programación de videoxogos son algunhas das propostas que esgotan prazas en cada convocatoria. Hoxe estiveron cos alumnos do obradoiro de robótica que se está a celebrar na Casa da Luz. Para persoas alleas á robótica podería parecer case cousa de maxia, pero para as novas xeracións é practicamente un xogo de nenos. Usamos varios robots y programas diferentes. Los de Lego los usamos por primera vez hoy. Pero también usamos las placas, los robots que veis con los niños. Montamos robots e despois os programamos a través do ordenador. Non a montamos nós, pero lle enviamos estas instruccións e, por exemplo, mira. Robots que seguen liñas que detectan obstáculos ou que diferenzan a intensidade da luz. Hai tan só uns anos, moita desta tecnoloxía estaba reservada para laboratorios de alto nivel. Agora está ao alcance dos máis cativos. Co paso do tempo esta tecnoloxía cada vez se vai democratizando, facendo máis económica e máis sinxela de utilizar. Entón, aquí hai robots que ao mellor xa levan no mercado 4 ou 5 anos, pero cada vez están xurdindo novas ideas e novos tipos de robots que son máis económicos, porque a tecnoloxía todos sabemos que tende cada vez a que os precios sean máis económicos. Neste obradoiro a rapazada aprende a través da experiencia o clásico método científico de ensaio-erro, demostrando as posibilidades da robótica na educación. Que se trata de que os rapaces descubran que a tecnoloxía serve para crear, que teñen moitas ferramentas, tanto de software como de hardware, con as que poden crear os seus inventos, os seus trebellos. A actividade enmárcase no programa Ponteverán. Os obradoiros tecnolóxicos son os máis populares. Ahora estamos programando pa que salga un número al azar. Me están enseñando a construir robots e a programarlos. Estamos programando uns robots. para que fagan cousas determinadas que decimos no ordenador. Porque a min me gustou moito e gustaríame que os outros tamén lles gustara e tamén se divertiran. Grazas a eles, 70 nenos e nenas recibirán nocións de impresión 3D, programación de aplicacións, realidade virtual, robótica e programación de videoxogos. Se falades cos rapaces vades saber que a experiencia é moi satisfactoria e que o que están aprendendo nestes días, xa non tanto dende o punto de vista de educación formal, senón que ao final é tamén un entretemento, non?, para poder pasar as mañás. Unha aposta que facilita a conciliación familiar nestes tempos de verán, mentres os cativos entran en contacto coas novas tecnoloxías e aprenden a partir da práctica. O Umia será o protagonista dunha das citas deportivas máis importantes desta fin de semana. A Baixada do río Umia, organizada polo Club Náutico Muíño de Ribadumia, celebra a súa 27ª edición. Este sábado a partir das 4:30 da tarde, 530 padexeiros afrontarán o percorrido de preto de 12 quilómetros. Superamos un ano máis os 500 deportistas, é dicir, máis de 300 piraguas estarán polo río Umia. Sen duda para o club pois é un enorme orgullo e danos forza para poder seguir pelexando por a 28 edición. Coas circunstancias que nos rodean en COVID, pois eu creo que vamos a tratar de cumplir, por suposto, ese obxectivo, sempre mantendo esa prudencia desta pandemia que nos rodea, pedimos precisamente esa prudencia que é necesaria para realizar un evento desta categoría. A saída será na Ponte de Barrantes e os padexeiros terán que ir ata a desembocadura do Umia en Castrelo, para despois remontar o río ata a meta. A edición deste ano homenaxeaba a José Jorge Abalo, máis coñecido como Pejete, un dos fundadores do Club Náutico Muíño que morreu no mes de maio. Como é habitual na proba, haberá dúas metas volantes, unha dedicada a José Ramón Serantes Peque, situada na ponte da autovía a 300 metros da saída para a primeira embarcación K2, muller cadete; a de José Manuel Torres, Iño, será para o primeiro C1 senior en Castrelo, na desembocadura do Umia. Ata aquí as novas do día deste xoves 5 de agosto. A información continúa na nosa páxina web e nas nosas redes sociais de Twitter e Facebook. Nós volvemos mañá con máis novas. Ata logo.